Bueno, seguimiento, como podedes ver detrás de mí, está todo o plantel de Denso, ¿vale? Prácticamente o 100% do plantel está seguindo a folga. Prácticamente o 100% do plantel está disposto a aguantar o que se sea necesario hasta que teñamos o convenio colectivo que merecemos. Entón, non se pode facer mellor unha folga, ¿vale? Os desencontros son todos. Denso, aquí, a dirección de Denso, nestes 5 anos, a todas as nosas demandas, por mínimas e básicas que fosen, vale, sempre respostou cun non, dende as fontes de auga que antes comentaba, vale, a un simple microondas, unha simple nevera para tal, todo, todo. Temos que recurrir permanentemente a Inspección de Traballo para que Inspección de Traballo intente pola vía diplomática e non tan diplomática pola vía da multa, vale, entrar, facer entrar en razón a dirección de Denso. Básicamente é iso, non? O 100%, a devolución do 100%, o incremento salarial que queremos evidentemente situarnos a altura da media do sector na comarca. E, evidentemente, tamén algo que é inconcebible, non? É que nos teñamos que darlle 2 días do noso tempo ao cabo do ano a empresa, non? O que reclamamos, evidentemente, é a reducción da xornada anual, non? Aquí dase, como dicía, o esperpéntico caso de ter que darlle do noso tempo 2 días a empresa cando os nosos principais clientes teñen exceso de xornada, non? E poden administrar ese exceso de xornada, eses días de exceso, en distintas pontes ao longo do ano. Nos, evidentemente, non podemos collar pontes, todo o contrario, senón que ao cabo do ano temos que facer 2 sábados máis dos que serían precisos para devolverlle eses 2 días, non? Eu penso que temos motivos e argumentos de peso, vale, para que isto se solucione en breve. Non estamos demandando nada do outro mundo, nada que vaya a supoñer para Denso, para a dirección de Denso, nada, un desembolso económico impresionante, todo o contrario, non? Solicitamos cousas moi lóxicas que son de dignidade, non, de xustiza para todos nós.